Son Dylan de primeiro C. E este é o meu experimento. Hoxe imos facer foguetes con bolsiñas de té. Para isto imos necesitar 5 bolsiñas de té, fósforos, un recipiente e unha tesoira. Primeiro, collemos a bolsiña de té e abrimos. Sacamos a bolsiña da bolsa e cortamos o fío. Abrimos e vaciamos o seu contido no recipiente. Cando xa está baleira, a poñemos en forma cilíndrica enriba da táboa. Isto o vou facer coas outras 4 bolsiñas. Xa estamos 5 preparados. Agora vou prender lume para ver o que sucede. Isto acontece porque cando lle prendes lume á bolsiña, o aire que hai enriba dela quéntase, formando unha corrente de aire quente que tende a ascender. Cando a bolsiña chega ao seu fin, a tendencia a elevarse é maior cada faza de gravidade, facendo que ascenda ata o teito como a un foguete. En este experimento vamos a comprobar que cando se junta el ácido acético y el bicarbonato de sodio da lugar a unha reacción de doble desplazamiento que da acetato de sodio, agua y dióxido de carbono. Para esto necesitaremos vinagre, que es ácido acético, bicarbonato de sodio, una botella y un globo. Echaremos una gran cantidad de vinagre en la botella. Esta cantidad estaría bien. Ahora echaremos una gran cantidad también de bicarbonato de sodio dentro del globo. Esta cantidad estaría bien. Y ahora pondremos el globo en la botella sin que el bicarbonato caiga dentro. De esta manera. Bien, ahora solo tendríamos que poner el globo hacia arriba y hacia allá. Y el globo empezará a hincharse debido al dióxido de carbono que se libera. Como veis, se ha liberado todo esto es dióxido de carbono, y aquí se ha quedado en el fondo acetato de sodio y agua. Y bueno, la reacción que se ha producido es esta de aquí, y es una reacción endotérmica, ya que ha necesitado calor o energía, ya que esto está a temperatura ambiente y esto está bastante frío. Hola, o meu nome é Iago Lema García, son un terceiro ESOB e hoxe vou facer un experimento para demostrar o funcionamento da presión atmosférica. Vale, para este experimento vamos precisar un pouco de auga, un vaso ou unha botella de cuello bastante ancho, un prato fondo, unha vela e unha cerilla ou un mechero. Vale. Primeiro, vamos botar moi pouca auga no prato, pero pouquiña, Vale, a continuación vamos pousar a vela no fondo do prato e vamos pedirlle un axudante que me dé a lume. Vale, aquí temos a cerilla encendida. Prendemos a vela.
E xa, cando xa estea formada a chama, tapámola co vaso. Vale. Vemos o resultado. Cando a vela se apaga, a auga vai subindo. Por que ocorre isto? Aquí non hai auga. Por que ocorre isto? Porque cando a vela está encendida, os gases que ven interior do vaso expándense debido ao seu aumento de temperatura. E despois, cando a vela se apaga, pola falta de oxígeno, estes gases comprímense porque se están enfriando e a presión do vaso baixa notablemente. E pola diferencia de presión entre o ambiente e o interior do vaso, a auga sube. E hasta aquí o meu vídeo. Hoxe imos ebonizar madeira. Pero que é ebonizar? Ebonizar é tinguir ou escurecer a madeira. Para este experimento imos precisar ácido acético, vinagre, e óxido férrico que obtemos da lada aceiro. E recordade sempre facelo coa supervisión dun adulto. Perfeito, fillo! Imos botar a lada aceiro no vinagre. Debemos facer uns buraquiños na tapa para que saian os gases producidos pola reacción química. Agora sí que o podemos pechar. O ácido acético e o óxido férrico reaccionarán facendo acetato de ferro. Agora temos que agardar 3 días. Pasados 3 días, imos comprobar como funciona o acetato de ferro con estas distintas madeiras. A madeira ten unhas sustancias chamadas taninos, que reaccionan co acetato de ferro escurecendo a madeira. Tamén funciona co coiro curtido con taninos. Cantos máis taninos teña, máis escuro queda. Este experimento funcionou. Ata logo, xentiña!